A formación de espazo común leva dúas mocións ao pleno deste vindeiro xoves, o que será o último do ano. Por unha banda, piden que o Carballiño conte cun centro de día público, sendo o Concello que en este servizo a Xunta de Galicia. Por outra banda, piden un plan de humanización das rúas para os vindeiros anos. E Espazo Camón aporta dúas mocións que nos parecen as dúas interesantes, as dúas como sempre procurando melloras na, na, na vida dos cidadanes do Carballiño. Non? En un primeiro lugar presentamos unha moción para que se demande a Xunta de Galicia, para que se inste a Xunta de Galicia a construcción dun centro de día, unha figura que nos parece necesaria. E outros concellos cerca contan con, con, centros de día, que son pues, basicamente lugares onde as familias que teñan eh, persoas maiores ao seu cargo, que cada día, por desgracia, son máis dadas as circunstancias demográficas que que padecemos, pois que poidan eh pois durante o día estar en un lugar acompañados, atendidos, e eh, facendo actividades e eh fuxindo un pouquiño desa tan temida soidade e que pola noite pois, poidan, ou durante as fines de semana poidan pasar o tempo ca súa, ca súa familia non? E, como digo, um, hai moitísimos en moitos sitios, incluso o Concello Pequenos está traballando eh, figuras semellantes e creemos que o Concello do Carballiño o povo do Carballiño ten que contar cun centro de día eh, o máis pronto posible por outra banda, levamos outra moción tamén na que eh, o que demandamos é eh, un plan, un plan que é eh, algo do que falamos moitas veces parece, parece unha broma, pero danos a sensación de que eh, aquí no Carveño prácticamente todo se fai dentro do goberno un poquinho eh, improvisando, un poquinho asalto de mata, sobre a marcha, o que vais aí, neste no? en este caso falamos de humanización de rúas, falamos de rúas que eh, despois de ter gastado millóns, recoñecido polo propio alcalde, falando de 4 millóns, se non é máis, en asfalto nestes últimos anos, vemos que hai moitas rúas que están en estado calamitoso, en estado desastroso, como pode ser a rúa Testeiro, como pode ser a rúa Colombia, como pode ser a parcelación Maneiro, por non irnos xa ao rural, pero que incluso hoxe estamos vendo que rúas absolutamente céntricas, como é a Conde Vallellano diante de, do Gádiz, diante do supermercado Gádiz, hai un burato no que dentro de pouco xa colle casi o camión de reparto. Por lo tanto, a sensación é que, como digo, espérase a que o burato sexa o suficientemente grande como para que compense ir ou algo pasa,